Bos días, eu me chamo Mateo e o meu compañeiro é Javi e vos vamos presentar un experimento. Os ingredientes son auga, un tupper ou un prato e lacasitos. O que imos facer vai ser botar lacasitos ao redor do prato e botar auga para que se desprenda a tinta e forme unha especie de recadro. Non podemos botar moita auga porque senón os lacasitos flotarían, entón só pode chegar o auga ao borde dos lacasitos. A ocasión é que cando o auga chega a tinta dos lacasitos, despréndese.